Bueno, por certo, falando de danos ao patrimonio, bueno, salvando as distancias, porque ao final estamos falando dun seto, pero non un seto calquera, senón dinoseto, un dos símbolos de Vigo que, a verdade, non estaba pasando polo seu mellor momento, todo hai que dicilo, e hai Rocío Padín que di que ese vandalismo, é dicir, a xente pues, que quería facerse fotos co dinoseto fora como fora, pode ser unha das causas de que teña que pasar xa sí ou sí por quirófano. E hoxe arranca esa operación dinoseto, non? Dende logo que sí, hoxe arranca esa operación dinoseto e nos viñemos ata aquí para tomarlle a temperatura e que non perderlle detalle. Pode que algún deses vándalos fose o culpable ou fose unha das causas de que o dinoseto non este a pasar polo seu mellor momento. Xa vedes aí que o pobre dinoseto pois está a quedar un pouco calvo, por dicilo de algunha maneira. E nos hoxe viñemos ata Guigo para saber un pouco cal é a opinión dos veciños. Temos aquí a Antonio con nós. Moi bo día, Antonio, como estás? Bo día, bo día. Triste hoxe, non? Porque se nos vai o dinoseto. Un pouquinho triste. Incluso aquí, mirade que en Vigo temos microclima, hoxe hasta está o ceo chovendo. O sea, está a chorar polo dinoseto. Malo, sí. Está a chorar porque se nos vai o dinoseto para o viveiro. Ni máis ni menos. Que pena. Canto tempo fai que o dinoseto xa está así un pouco deteriorado? Para casi 2 anos, por aí, máis ou menos. Que empezou a quedar calvo, non? Por dicilo así. Sí, sí. Moi calvo. Recordemos que o dinoseto chegou a Vigo, a cidade olímpica, lá polo 2015, e xa no 2016, cando tiña ese ovo ao seu lado, naceu o dinosetiño para acompañalo, Antonio. Pois sí, un dinosetiño moi bonito, por certo, pero é o que pasa. E temos aquí un emblema da cidade de Vigo que atrae a centos e miles de turistas cada ano. A miles, miles. Ti a que entrou xaches aquí a veros? A unhos familiares de Cuba. E ti ves cando estás por aquí por Vigo que a xente se acerca ao dinoseto a tirarse fotos con el? Cantidad de veces, cantidad de veces. E viches que o mellor algunha vez intentaran subir ao dinoseto para o mellor sacase unha foto máis por arriba que incluso pode que chegue a danalo? Bueno, eso non o vi tampouco, eh? Eso non cheguei a velo. Porque se vexo a alguén subirse ao dinoseto igual lle digo algo. Menos mal que temos aquí a xente con conciencia como é Antonio que mira polo noso patrimonio. Xa vedes que os operarios están aquí vento en popa para levar a cabo ese traslado do dinoseto ao viveiro no que se vai a recuperar en ese quirófano polo que vai a pasar o dinoseto. Antonio, ti estuveches atento aquí a todo este traslado. Cando empezaron as obras? Bueno, pues, hai uns días ou así, non? Non me acorda. E ti onde queres que quede o dinoseto? Cando saia desa operación? Que volva pa aquí outra vez. Que volva para aquí, non o queres en Plaza do Sol? Non, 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 non. Pois xa ven vostedes que Vigo quere que o dinoseto quede aquí na Alameda, así que quedaremos atentos para cando saia do viveiro este emblema da cidade de Vigo, ao que trae tantos e tantos visitantes, igual que as Illas Cíes, pois chegan aquí para sacarse fotos con el. Volva e todos poidamos disfrutar del, compañeros. Grazas, Rocío, aí presenciando de primeira man esa operación de traslado. A ver, os que somos de Vigo entendemos un pouco mellor este fenómeno, pero claro, Bernardo, como explicar que un seto pasara a convertirse en tempo récord pues, nun emblema dunha cidade? Pois alguén non recorda a súa orixa, aquí estamos para refrescar a memoria, porque dinoseto naceu dun erro, por se non o lembraban. Imos ata o ano 2015, durante as obras de humanización das rúas, concretamente na rúa Rosalía de Castro aparece unha escultura. Falamos dun dinosauro vexetal de case 3 metros, obra de José Luis Álvarez, un artista que tentaba crear un personaxe que conectase cos máis pequenos. Semella que este dinoseto tiña como destino final o barrio de Navia, o parque temático da Auga, pero o de chegar ao barrio vigués de Navia, nanai. Foi un fenómeno viral e rápido se retirou, pero esa retirada non chegou a tempo. Chegaron os memes e mesmo as peticións a través de plataformas para que ese seto, ese dinoseto, quedase no centro da cidade. Para sorpresa de moitos, un mes despois, efectivamente, o dinoseto aparece no Sireno, no Sereo, na Porta do Sol. E aquí xa foi a eclosión máxima. Converteuse no rei dos selfies en un fenómeno completamente internacional. Tal foi o furor que mesmo foi estragado cando algúns vándalos se subiron os seus lombos e houbo que instalar un fotocol de madeira ao seu arredor para que, á hora de facer fotos, non fose necesario chegar a tocar o seto. Pero é que o furor
A revolución non fixo máis que comezar. O cumio chegou un ano despois. En outubro de 2016 chegou a maternidade ou a paternidade. Tivo un fillo, Dinosetiño, e tamén un videoxogo, porque un programador de Redondela fixo que Dinoseto compartise pantalla entre vehículos Citroën e Vitrasas, acadando as 5 estrelas entre os usuarios de Google Play. Pero como todo que sube, baixa, tamén chegou a decadencia. Coas obras da Porta do Sol, Dinoseto foi trasladado a Alameda. Ali as visitas comezaron a ser menos e xa coa pandemia prácticamente nulas. Que pasa aquí? Cal será agora o futuro de Dinoseto, que ia ser un traslado provisional de ano e medio, converteuse nun traslado de 47 meses. Cal será o futuro de Dinoseto máis a súa cría? Se eu estou intrigado, que son de Baiona, como estarás ti, Rocío? Bueno, hai moito debate na cidade sobre a ubicación do Dinoseto, pero vos explicás vos estas modas, esta eclosión, e logo, pois, este, non sei, que a xente se esquece, e o que comeza sendo un motivo de fotografía acaba así, esquecido, abandonado. Que hai que traer ao programa o alcalde de Vigo. Que nos explique, non? Que explique, porque igual fai un Dinoseto de luces, non? Igual de... A ver, é que claro, ali en Vigo, por exemplo, dicíase que esa ubicación ao final, Alameda, onde o seto non lle daba luz, onde había moita humidade, pois quizá non foi a máis apropiada e acabou pois, o arbusto pois, feito polvo, sabemos. Quizáis non foi a mellor das decisións. Eu penso que, como sucede moitas veces, a popularidade do Dinoseto era un pouco estéril, non? Entonces tivo o seu boom e ora está nun declive que non sei eu si terá remontada. Eu penso que ao principio estaba chamado a ser o pupi, non? De Bilbao, o do Guggenheim, todos recordamos, sabemos este oso que está adiante, pero, sin embargo, tanto movemento e, ademais, pois o vandalismo tamén que lle afectou, creo que contribuíron ao momento no que está agora. Así que se falaba de que pudera convertirse, unha vez o recuperen, nun monumento itinerante pola cidade, pero non sei se iso é moi viable. Claro, verdade? Compatible, que por certo agora nos explicarán que coidados precisan este tipo de setos, non? Se compatible coa vida vexetal. Eu teño moi claro, foron as luces que o queimaron. Claro. Sí, son tanto lucerío, amigo, ao final queima toda a vexetación. E o Dinoseto pois, tivo o seu particular meteorito coas luces de Nadal de Vigo. Pero, a ver, eu lembro o Dinoseto, agora polos anos facía Bernardo a cronoloxía, non me cadra, pero eu lembro unha rodaxe en Vigo de que nós, despois de cear e acabar a xornada, tiñamos como a liturxia de ir ata o Dinoseto a darlle as boas noites. En serio? Sí, cando estaba na Porta do Sol aínda. Pero claro, agora polas datas, eu pensei que fora rodando unha serie e por datas non me coincide. Lembrades un fenómeno semellante, porque aquí estamos falando do Dinoseto en Vigo, pero seguro que non, nas vosas zonas non hai así, en fin, algún monumento ou algo que a xente lle collera especial cariño, así de xeito, pois, non sei, igual, de súpeto. En Bertamiráns non nos sona. Non, en Bertamiráns non. Bueno, estamos ante un caso único. Agora mesmo non temos nada, pero algo aparecerá. Eu, de todas formas, que eu son de Ferrol, ali tivemos un emblema dunha estatua moi famosa, que tamén se retirou, que agora vi este home, que sempre hai como esa expectación entre o xubilado, non? Cando hai unha obra ou algo desto que están eliminando. Hombre, que ademais isto ten moita técnica, porque ao final é que teñen que quitar ese tronco sobre o que sustenta o Dinoseto, claro. Que non se queima a raíz, en claro. Fin, o sea, ten unha técnica complicada. Antonio Temparrato esta mañá en Alameda. Sí. Pero vou lle dar unha recomendación de todos os xeitos, que ele dicía, se vexo alguén que sube en riba, igual digolle algo. Cuidado, porque alguén que é capaz de atreverse a subir ao Dinoseto é capaz de enfrontarse con calquera. Igual é mellor chamar á policía directamente. Eu tamén creo que un tratamento ideal para o seto é unha ampolliña da caída. Veixo moi despellejado, como unha ampolliña da caída, agora estamos ca caída da folla, ca caída do pelo, igual un tratamento anticaída e recuperase. No inverno está novo. É que daba claro, dá pena, dá pena. Os que somos de Vigo, Dinoseto ten que acabar na Plaza da América para cando Celta gana a Liga e celebrar. Mal lle queres o Dinoseto. Bueno,